Ola a todos, chegamos ao programa número 13 de Citius Altius Fortius, onde ao principio intentamos amosarlles toda a actualidade atlética desenrolada en Galicia, e na que participaron os nosos atletas. Neste momento da tempada, rematadas xa as competicións de clubs, os atletas están centrados nos seus campeonatos nacionais e preparando a gran cita do atletismo autonómico, o Campeonato Galego Absoluto que celebrarase o 23 de xullo en Ferrol. Nesta edición de Citius Altius Fortius amosaremoslle os acontecementos nos que participaron os nosos atletas este pasado fin de semana. Disfruten do programa. Disputouse o pasado fin de semana o Campeonato de España de Veteranos de Pista ao aire libre. O balance para os atletas galegos é moi satisfactorio, xa que acadaron nada menos que 44 medallas, 24 ouros, 7 pratas e 13 bronces. A parte deste importante éxito dos nosos veteranos, tamén estableceronse 7 plusmarcas galegas. Na categoría M70, a cargo de José Manuel Almudi no lanzamento de xavelina con 20-50 metros. Na categoría M70, a cargo de José Manuel Almudi no lanzamento de xavelina con 20-50 metros. Na categoría V55, María José Fraga nos 100 metros balos con 19,65. A semade na categoría V60, Flora Josefa Guzmán en peso con 5,29. Tamén na M55, Luís Nogueira bateu a plusmarca do triplo salto con 11,08 e de xabalina con 64,68 metros, que supón un novo récord europeo da súa categoría. Destacar tamén os 61,35 metros de Raimundo Fernández no lanzamento de xavelina de 800 gramos na categoría M40. Por último, na categoría V45, Rosario Sureda en longitude con 4,47 metros. O atletismo galego viviu un magnífico fin de semana gracias aos nosos atletas cadetes, que conseguiron un total de 9 medallas no Campeonato de España desta categoría, celebrado en Castellón. Ampliamos esta noticia neste reportaxe. Disfruten do mesmo. Os cadetes galegos competiron este fin de semana no Campeonato de España da categoría, que se celebrou en Castellón os días 25 e 26 de xuño, e onde lograron un total de 9 medallas, 2 de ouro, 3 de prata e 4 de bronce. Os lanzadores foron os grandes protagonistas da primeira xornada, xa que as 4 medallas conseguidas foron nesta disciplina. Sergio Paredes, do Cuntis, proclamouse campeón en martelo, cun millor lanzamento de 57,73 metros. A medalla de prata foi para Martín Liste, do Silva, en lanzamento de disco, con 50,82 metros. As dúas de bronce foron as logradas en peso por Raquel Vila do atletismo Vila de Cangas e en disco polo seu compañeiro de club Pablo Castro, cunhas marcas de 11,64 e 49,94 metros respectivamente. Boa xornada a vivida tamén o domingo, onde se lograron un total de 5 novas medallas, un ouro, 2 pratas e 2 bronces. Gran actuación da atleta do Barbanza Iria Forján, que consegue o campeonato en longitude cun gran salto de 5,72, logrando a mellor marca galega que posuía Érica Cerdeira dende o ano 1995. Iria tamén interveu na final dos 100 metros, facendo unha marca de 12,77, conseguindo a 7ª posición. Nesta proba, a atleta coruñesa Patricia Carballo acadou a medalla de bronce, cun tempo de 12,45. As medallas de prata foron logradas en 3.000 metros marcha pola actual campeoa galega Mar Chillón, cunha marca de 15,12,05.
Mesmo metal para a atleta do Ría de Ferrol Claudia Rojo na proba dos 300 metros valos, cun rexistro de 45:32, mellorando a súa mellor marca persoal. E non podía faltar nesta xornada a medalla en lanzamento. Esta vez foi na proba de peso, onde Pablo Chapela do Vila de Cangas e que cun millor lanzamento de 16 metros serviullo para subir ao podio. En resumo, bo nivel dos nosos atletas máis xóvenes no seu campeonato nacional. A protagonista desta edición de Citius Altius Fortis é o torneo de federacións de primeira categoría, celebrado o fin de semana en Zaragoza, onde a selección conseguiu o 7º posto e sendo vencedora a gran favorita, a selección de Cataluña. Citius Altius Fortis quiso estar con eles para poder amosarles as millores actuacións da nosa selección. Esperamos que disfruten deste reportaxe. O pasado 25 de xuño disputouse nas pistas do Centro Aragonés do Deporte en Zaragoza o Campeonato de España de Federacións de Primeira División. A competición celebrouse cunhas altas temperaturas. As comunidades participantes foron Andalucía, Aragón, Cataluña, Castela-León, Valencia, Madrid, Castela-La Mancha, Aragón e Galicia. A clasificación facíase conxuntamente contabilizando os puntos acadados na categoría masculina e feminina. A primeira posición de cada proba lle correspondía a 8 puntos, a segunda 7, ata chegar á 8ª praza na que se concedía un só punto. A suma de puntos de cada equipo configuraba a clasificación final. Cada selección tiña un representante en cada unha das disciplinas do programa. A xornada matinal principiou ás 10 horas. Non é o momento do día máis idóneo para que os atletas acaden os seus máximos rendementos, pero as condicións son iguais para todos. Un dos primeiros galegos en entrar en acción foi o triplista José Alfonso Palomanes. Nesta competición os atletas teñen dereito tan só a 4 intentos. A primeira tentativa da ourensán foi nula, pero na segunda chegou ata 15,61 metros feitos cun vento favorable de máis de 2 metros. Despois deixou pasar o terceiro intento sen saltar para reservarse para o último no que fixo o salto nulo. Finalmente obtivo a terceira posición nesta proba que foi gañada polo representante de Castela-La Mancha, Lisbane Sarlis, con 16 metros. Hoxe saltei 15,62, a verdade levaba 2 semanas lesionado por un esguince no tobillo, e entonces iba un pouco a ver as sensacións coas que me encontraba, é verdade que foron moi boas, xa que no último salto fixen un salto nulo de casi 16 metros. E, bueno, para a semana teño o Campeonato de España da miña categoría e espero estar aí loitando por superar esos 16 metros. A esa mesma hora, a lucense Paula Ferreiros participaba no salto de altura. A súa mellor marca da tempada é de 1,76 m feitos en Lugo o mes pasado. Algunhas das súas rivais estaban acreditadas por enriba de 1,80 m, polo que a priori non era previsible a súa vitoria, inda que tiña a oportunidade de superar o seu rexistro. Pero estivo moi lonxe do seu rendemento habitual, xa que tras franquear o listón en 1,56 metros ao primeiro intento e 1,61 metros a segunda tentativa, xa non poido con 1,65 metros. Por elo ocupou a 8ª posición sumando un punto á selección galega. De forma paralela ao salto de altura disputouse o lanzamento de martelo. O recordman galego Isaac Vicente partía como máximo favorito xa que acreditaba 68,74 metros que supoñía a mellor marca dos participantes, pero obtivo a segunda praza. Tras un primeiro lanzamento nulo, os 3 restantes foron moi regulares en torno aos 64 metros, inda que insuficientes para gañar o concurso, xa que o catalán Pedro José Martín lanzou por enriba dos 65 metros. Bueno, a verdade é que estou un pouco decepcionado a nivel persoal, xa que estou lonxe dos meus rexistros persoais e a marca foi bastante pobre, de 64 metros. O objetivo desta competición era quedar nun primeiro posto e realizar unha marca pois superior aos 67-68 metros. Pero bueno, a nivel da selección pois bastante ben, porque ainda así sacadou o segundo posto e os puntos. Tamén ás 10 horas celebrouse os 5 km marcha. O representante galego Francisco José Durán enfrentábase a homes de gran nivel, entre outros Paquillo Fernández ou mesmo Jesús Ángel García Bragado, que está a punto de cumprir os 42 anos, 25 máis que o marchador galego que aínda non chegou aos 18 anos. Tiña a oportunidade, aparte de adquirir experiencia, de rebaixar a súa marca persoal de 22 minutos e 23 segundos.
Non é fácil elexir o ritmo entre atletas moi superiores, pero, sobre todo, o gran inimigo de Francisco José Durán foi a calor que tivo efectos moi negativos no seu rendemento. Finalmente acadou a sétima posición con 24 minutos e 6 segundos. Paquillo Fernández foi o gañador con 20 minutos e 3 segundos, 5 segundos máis que Ángel García Bragado. Mentras tanto, tamén disputábase o salto con pértega. A representante Clara Gil chegaba coa mellor marca galega do ano con 3 metros e 51 centímetros. En Zaragoza saltou ao primeiro intento os 2,50, 2,70, 2,90 e 3,10. Cando o listón situouse en 3,20 o superou ao segundo intento. Despois, en 3 metros e 40 centímetros, fixo 3 saltos nulos acadando a quinta posición. A proba foi gañada por Ana Piñeiro con 4 metros e 41 centímetros. Ás 10 horas e 30 minutos deuse a saída a proba femenina dos 5 km marcha. Nesta disciplina, a selección galega non poido contar con ningunha das súas internacionais, Lorena Loaces nin Eva María Iglesias, que tomaron parte ese fin de semana nun 20 km ruta en Dublín. No seu lugar seleccionouse a xoven valor Rocío Carbia, pero tiña atletas moi superiores nesta proba como Julia Tacas ou mesmo Beatriz Pascual de gran nivel internacional que foron a primeira e segunda clasificadas. Finalmente, Rocío acadou a sétima plaza, pero a marchadora galega cumpriu porque baixou dos 25 minutos e estivo preto da súa marca personal que é de 24,43, demostrando que soporta a presión da alta competición. Despois de rematar a marcha feminina, disputouse a carreira dos 5.000 metros coa presencia de Carlos Villamor. A calor xa era moito máis intensa, o que perxudica moito as probas de fondo. Pero o lucense non só foi capaz de soportarla, senón que fixo marca persoal da tempada con 14 minutos e 37 segundos. A proba foi gañada polo andaluz Marcos Montaño con 14,27. Carlos Villamor entrou en quinta posición moi preto do madrileño Jesús España, que fixo un segundo menos. Pasadas as 11 da mañá principiou o lanzamento do disco masculino. O finalista nos Xogos Olímpicos de Pequín, Fran Casañas, que debutaba coa selección galega, era o máximo favorito, xa que encabezaba o ranking español por diante do canario Mario Pestano. E non defraudou, gañou cunha grande autoridade chegando ata 64 metros e 73 centímetros, superando en todos os tiros os 63 metros. El problema es que esta semana he estado trabajando bastante, ¿sabes? Entonces, bueno, no lo preparé muy bien esta competición, pero me sentí bastante bien. A pesar del viaje que tuve ayer y eso, y todo fue corre-corre y me sentí muy bien. Y bueno, debutar por la selección gallega, bueno, es algo que nuevo, ¿sabes? Y me motiva bastante porque, bueno, ahí la mujer mía es ahí, la familia, entonces es una ilusión que tenemos, toda la familia eso, y estupendo. Tamén no triplo salto feminino disputado conxuntamente co lanzamento do disco houve outra baixa moi sensible para a selección galega. A Diana Peleteiro, que está ultimando a súa preparación para o Mundial Juvenil a celebrar en Francia a semana seguinte. A representante galega elexida, todavía juvenil, Marta Lolo, principiou moi ben o concurso, xa que chegou ata 11,83 metros no seu primeiro intento. Despois, na segunda tentativa, fixo nulo, mentras que no terceiro chegou ata 11,80, o último tamén foi nulo. A proba foi gañada pola representante de Madrid, Patricia Serrapio, con 13,15 metros. Ás 11 horas e 20 minutos deuse a saída aos 5.000 metros femininos. Paula Mallobre era elexida para representar a Galicia. Había tamén outra galega pertencente á Federación de Castela-La Mancha, a lucense Alexandra Aguilar. A ferrolá situouse inicialmente no grupo de cabeza. Despois de varias voltas foi perdendo posicións. Nun momento da carreira integraba un grupo composto por 3 atletas. Pero Paula retirouse pasados ao ecuador da proba. Por elo, nesta carreira, Galicia non sumou ningún punto. A proba foi gañada por Alexandra Aguilar cun tempo de 16 minutos e 4 segundos. Nada, o paso polo 2000 seguía xa moi forzada, xa non me encontraba nada solta e intentei aí aguantar, pero nada, a verdade é que estou mal porque non me gusta nada retirarme, menos estando nunha competición coa selección galega. Momentos despois celebrouse os 110 metros valos coa presencia de Javier Fidalgo, que deixou esta tempada un pouco de lado os 400 metros valos, a súa especialidade para preparar as carreiras máis curtas. Repetiu a súa mellor marca do ano con 15,28, entrando na sétima posición, polo que cumpriu. A carreira foi dominada polo gran favorito Jackson Quiñónez de Cataluña, que marcou 13,80 segundos.
A seguinte representante galega en actuar foi Virginia Villar nos 100 metros valos. Acadou a segunda posición preto da primeira clasificada Estefanía Estrella de Andalucía. A atleta de Ribeira fixo 14.27 con vento contrario a tan só unha décima da súa mellor marca da tempada, conseguindo 7 puntos para a selección galega. Pues la verdad me encontré pesadita por la mañana, no me gusta correr, pero bueno, esperaba hacerlo mejor, es lo que hay, no hay quejas. Segunda creo que para la selección es un puesto bueno. De forma simultánea celebrouse o lanzamento feminino do martelo. A galega Sara Rosa presentouse cun mellor resisto de 50 metros e 9 centímetros. Tamén participou a recordwoman española da especialidade a catalana Berta Castells, que venceu co excelente resisto de 66,35 metros. A representante galega acadou a cuarta posición con 47,87 metros. Con este concurso concluía a xornada matinal do Campeonato de España. A primeira proba da tarde en disputarse foron os 400 metros valos. Samuel Paz saliu pola rúa 7 tendo só como referencia o atleta da rúa 8. O ritmo imposto polo atleta de Narón foi moi forte, pasando en primeira posición ata preto dos 300 metros. Pero ao final pagou o esforzo, inda que tivo a súa recompensa, a súa valentía, xa que fixo marca persoal con 52,49, entrando en quinta posición. O vencedor foi Ignacio Sarmiento de Castela e León con 51 segundos e 5 centésimas. A esa mesma hora xa estaban no foso actuando os homes de salto de longitude. Un gran concurso cunha selecta participación. O recordman de Europa Junior Eusebio Cáceres, que gañou cun gran salto de 8,23 metros. Luis Felipe Méliz, que fixo 7,90 metros. E despois, o recordman galego Gianmario Cutu, que fixo un gran concurso chegando ata 7,81 metros no último intento, inda que con vento favorable e ilegal. Conseguiu finalmente a terceira praza. Home, o día está moi ben para saltar, xa que as temperaturas e as condicións estaban moi ben para facer un bo salto. E nada, vendo o nivel que houve hoxe, Eusebio Cáceres e Luis Felipe Méliz, foi un bo concurso. Nada, fixe un salto de 7,81, pena o vento, pero bueno, é unha marca persoal deste ano. De forma simultánea, Mercedes de Santaló afrontaba o lanzamento do disco nun estado anímico pouco propicio para competir. Pero a lucense cumpriu con creces o seu compromiso coa selección galega, acadando a segunda posición con 50,59 metros, sendo superada só pola catalana Irache Quintanal con 51,61 metros. Os 400 metros valos femininos foron a seguinte carreira en disputarse, contando coa participación pola rúa 5 da galega Jessica Rial, cunha marca esa tempada de 1,0450. Foi unha proba moi rápida, xa que a vencedora, a catalana Olga Ortega, fixo 58,79 segundos. Jessica ocupou a sétima praza cun tempo de 1,0877, lonxe do seu máximo rendemento do ano. Despois chegaron os 100 metros masculinos cunha gran pugna entre o recordman español Ángel David Rodríguez, vencedor con 10,62, e o representante galego Patrick Sindeu, segundo clasificado con 10,64, un home que ten acreditado esa tempada 10 segundos e 42 centésimas. Hoy hace mucho calor y yo pienso para hacer marca personal en esta pista porque yo oí mucha gente habla como aquí esta pista es muy rápido, pero por mucho calor yo no puedo, pero estoy bien. Como segunda posición para Galicia. Nese momento tamén estábase disputando o salto de altura masculino co lucense David Barrera, que franqueou un 82 metros ao primeiro intento, despois un 87 ao segundo, non podendo xa con un 92, o que houbera suposto superar a súa prestación en 2 centímetros. A proba foi gañada por Javier Bermejo de Castela-La Mancha con 2,15 metros. No salto con pértega, Santi Ferrer tivo unha actuación impecable nas 4 primeiras alturas, xa que franqueou a primeira tentativa 4, 4,20, 4,40 e 4,50 metros. Despois fixo 3 saltos nulos sobre 4,60, altura que xa fixo esta tempada. Posteriormente, Virginia Villar fixo a súa segunda actuación coa selección galega. Neste caso, nos 100 metros, proba na que acadou a quinta posición con 12 segundos e 44 centésimas, vencendo a andaluza María Cotán con 11,95 cun vento lixeiramente contrario. Ás 18:30 horas principiou o lanzamento do peso feminino. Representando a Galicia, a juvenil Belén Toimil, que tomará parte a semana seguinte no Mundial da súa categoría. Tivo unha boa actuación lanzando 13,36 metros e acadando a segunda posición detrás de Úrsula Ruiz de Castela-La Mancha, que foi moi superior aos seus rivais, xa que chegou ata 16,42 metros. Lancei 13,36, mellor marca que o fin de pasado no Campeonato de España Juvenil.
Brindelle 5 puntos á selección, co cal non me podo queixar, non podía facer moito máis e estou moi contenta co que fixen. Nos 400 metros masculinos, David González, un especialista en distancias superiores, fixo marca persoal con 49 segundos e 90 centésimas, polo que tivo unha boa actuación. O seu posto foi o sétimo e a carreira foi gañada polo catalán Marc Orozco con 47-15. Na carreira femenina dos 400 metros tomou parte a plusmarquista galega Begoña Garrido tras un período de lesións. Finalmente acadou a quinta posición con 55-41 segundos, a máis dun segundo da súa mellor marca persoal. A vencedora foi Indira Terreiro de Valencia co excelente tempo de 52-96 segundos. Nos 800 metros, boa actuación de Ismael Costas. Fixo marca persoal da tempada con un 50-76 nunha carreira táctica. Entrou en quinta posición, sendo vencedor Geimar López da Comunidade de Valencia con un 49-12. Posteriormente celebrouse o lanzamento da Sabelina. Borja Barbeito era o encargado de defender o prestixio galego desta disciplina. O xoven lanzador, que padeceu unha lesión durante o inverno, o fixo moi ben, xa que acadou marca persoal do ano superando os 67 metros e demostrando que pronto estará por enriba dos 70 metros. Foi segundo tras José Manuel Hermoso de Andalucía, que chegou ata 68-13 metros. Pois a competición, a temperatura é unha temperatura que non estaba acostumbrado, pero no calentamento se me notei ben, despois fun nos primeiros calmado, meti no primeiro 67 bastante controlado, e, bueno, despois xa quixen entrar un pouco máis rápido, xa se me precipitou todo un pouco, pero, bueno, contento, mellorei marca a temporada e noto-me pa máis e contento. Nos 800 metros femeninos, Iria Castro quedouse moi descolgada do grupo dianteiro, en especial tras a primeira volta. Entrou na oitava posición con 2:21:35, l'11 da súa marca da tempada e l'11 da primeira Núria Fernández, a campioa de Europa 2500 metros, que fixo un gran tempo de 2:01:47. Nos 200 metros, Rodrigo Avellaneda volveu a igualar o récord de Galicia da categoría júnior que comparte con David Gómez en 21:81, polo que tivo unha actuación moi destacada. Entrou en sétimo lugar, sendo primeiro Iván Jesús Ramos con 21 segundos e 2 centésimas de Madrid. Na longitude femenina, sexta posición para Leticia Gil con 5 metros e 41 centímetros, l'11 do seu mellor rexistro. A gañadora foi María del Mar Joven con 6:34 metros da Comunidade Valenciana. A ferrolá Lidia Casal tomou parte nos 200 metros acreditando 25 segundos e 65 centésimas e entrando en sexto lugar nunha carreira moi rápida gañada por Indira Terreno de Valencia con 23:84. Nos 1500 metros masculinos houbo emoción ata o final. Tras unhas voltas moi lentas, como é habitual nestes campeonatos, acabouse o sprint entre homes moi rápidos. Pero foi Víctor Riobó, o representante galego, quen gañou con grande autoridade, demostrando o seu excelente nivel de forma. Ademais, deixou detrás a homes acreditados como Diego Ruiz de Castela y León. Pues la verdad me encontré muy bien, era una carrera como siempre y como no el 1500, con un gran nivel, destacar la presencia de Diego Ruiz, subcampeón de Europa y con 3:34, pero bueno, él era favorito, el resto teníamos que intentar ganarle y salió una carrera la verdad que propicia para mí, aunque también para él porque salió muy lenta y él es una persona muy rápida, pero bueno, que me encontré muy bien, en la recta de meta tuve fuerzas y la verdad que eso da ese ánimo ahí para poder ganarle. No peso masculino, Víctor Gallego foi sexto con 15 metros e 75 centímetros, l'11 dos 16:59 metros deste ano que representan o seu propio récord galego absoluto. A proba foi gañada por Borja Vivas de Andalucía con 19:45 metros. Nos 1500 metros femeninos, boa actuación de Leticia Fernández, xa que fixo a súa mellor marca persoal con 4:30:94, acadando a quinta posición nunha carreira gañada por Isabel Macías de Aragón con 4:19. Nos 3000 metros tomou parte Gonzalo Vasconcelo, que na vindeira semana tomará parte no Mundial Juvenil nos 2000 metros obstáculos. Foi tirando ao principio da carreira con homes moi experimentados no pelotón. Finalmente, o esforzo inicial pasou factura e xa nas últimas voltas limitouse a rematar a proba para puntuar para a selección galega. Acadou a oitava praza con 9 minutos e 15 segundos. No lanzamento da Sabelina, victoria incuestionable de Felicia Moldovan de Galicia. Esta atleta, afincada en Pontevedra fai xa moitos anos, participou nada menos que nos últimos 4 Xogos Olímpicos. Chegou a lanzar ata 69 metros fai máis dunha década. En Zaragoza tirou 52,23 metros suficientes para gañar o concurso.
Na proba de 3.000 metros contou tamén con bo nivel. Esther Navarrete estivo preto da súa mellor marca do ano, xa que fixo 10 minutos e acadou a quinta posición nunha carreira gañada por Lidia Rodríguez de Cataluña con 9.28. Nesta proba tamén participou a galega Vanessa Veiga coa Federación de Castela-La Mancha, actual campeona de España de maratón, que entrou en sétima posición con 10.22. Nos 3.000 metros obstáculos, Juan Pablo Fernández tivo unha actuación moi meritoria, non pola marca acadada, senón por rematar a proba con problemas físicos que lle impediron rendir o seu nivel. Entrou o sétimo clasificado con 10 minutos e 3 segundos. O gañador foi Ángel Mollera de Cataluña con 8.38. Na carreira feminina de 3.000 metros obstáculos, Raquel Suárez acadou a sétima praza con 11 minutos e 4 segundos, a 16 segundos da súa mellor marca da tempada. A proba foi gañada por Estefanía Tobalde de Castela e León con 10 minutos e 23 segundos. Nos relevos de 4x100 metros masculinos, a selección galega foi descalificada, o que impediu sumar ningún punto nesta disciplina por entrega do testigo fora da zona. Os integrantes galegos foron Yamario Cutu, Miguel Ángel Toubes, Rodrigo Avellaneda e Patri Sindeu. O triunfo final foi para Cataluña con 40 segundos e 48 centésimas. No relevo feminino de 4x100 metros, Galicia ocupou a sétima praza con 50-40 segundos. As integrantes foron Candela Díaz, Lidia Casal, Nazaré Sinde e Marta Lolo. A vitoria foi para o combinado andaluz con 46 segundos e 2 centésimas. Nos 4x400 metros, a selección galega presentou a David González, Ismael Costa, Samuel Paz e Víctor Riobó. Foron cuartos cun rexistro de 3:17:26. A vitoria foi para Cataluña con 3:12:20. Xa para rematar o campeonato, disputouse a derradeira carreira de 4x400 metros femininos. O equipo galego estivo integrado por Paula Ferreiros, Iria Castro, Esperanza Caldas e Begoña Garrido. Foron sétimas con 3:57:98. O triunfo correspondeu para Madrid con 3:42:55. Na clasificación final, triunfo para Cataluña con 266 puntos, Andalucía foi segunda con 216, mentras que a selección galega foi sétima con 158 puntos e Aragón oitava con 142. Na vindeira xuntanza de presidentes de federacións autonómicas e da xunta directiva da Real Federación Española de Atletismo abordarase o cambio de regulamentación deste campeonato. Preténdese unificar as categorías e que todas as comunidades autónomas do Estado español participen conxuntamente nesta competición. Atopamos en Sportzone para dar o nome do gañador do noso sorteo e quen acertou que Fran Casaña, Mercedes de Santaló e Begoña Garrido foron os atletas pertencentes á Federación Galega de Atletismo que foron á Copa de Europa de Seleccións. E o gañador é Eduardo González. Parabéns! Pasamos xa á pregunta desta semana. Cantas medallas acadaron os nosos atletas cadetes no Campeonato de España da súa categoría, celebrado o pasado fin de semana en Castellón? Como sempre, envíen as súas respostas a sitios@fgatletismo.com antes das 20 horas do vindeiro xoves. Gracias pola súa participación. Agotouse o noso tempo. Desexamos que o programa fose do seu agrado. A vindeira semana, Sitios Altios Fortios ofrecealle as novas do que acontezca no Campeonato de España Promesa e nas diferentes competicións que vais a celebrar na nosa comunidade, entre outros reportaxes. Pasen unha boa semana e vémonos na seguinte edición de Sitios Altios Fortios.